Benvidos a moiceleste.com. Antes de nada, quero, como sempre, pedirvos que vos suscribades ao noso canal e que lle dades a me gusta se vos gustan os nosos vídeos. Axúdanos moito, de verdade. Moitísimas gracias. Sen máis, vamos co tema de hoxe. Hoxe, pedinlle axuda, colaboración aos amigos, sobre todo para eso, para que eu falara menos, que son un pesado a veces. Entonces hoxe van a falar máis eles que eu. Eu prácticamente non vou a decir absolutamente nada, así que vades a quedar incluso mellor, mellor, canto menos falo eu creo que mellor. Estou falando demasiado para decir esto, así que vamos xa co tema. Preguntámoslle, afeccionados do Celta, cal crees que debe ser o obxectivo do Celta para a seguinte temporada? Cal crees? Por que debe loitar o Celta para a seguinte tempada? E isto foi o que nos dixeron. Hola a todos. Yo creo que el Celta tiene que estar en ese grupo de equipos que pelee por esa sexta plaza, ¿no? Quitando los cinco que parecen bastante inaccesibles. Yo estoy pensando en la Real, en el Athletic, en el Español, que ya viene una dinámica muy positiva la temporada pasada, en un Betis que creo que se ha reforzado bastante bien y que tiene un gran entrenador, aunque siempre es una plaza complicada y Setién, lo dicho, pareciéndome un gran entrenador, creo que es un tipo complicado y no sé si va a poder llevar muy bien esa plaza y todas las presiones y el ambiente que tiene el Benito Villamarín, pero creo que se ha reforzado bastante bien, así que ya veremos a dónde llega. Luego también siempre habrá algún equipo que se sume, ¿no? Estoy pensando en un Levante que la rompe este año, en un Getafe que está otra vez por ahí arriba, peleando por Europa bueno, quién sabe, el equipo sorpresa, ¿no? Yo creo que el Celta tiene capacidad para estar, entre esos equipos y es a lo que tenemos que aspirar, aparte evidentemente de ilusionarnos con la Copa del Rey. Llevamos unos años muy ilusionantes, sobre todo la temporada pasada, para mí la más ilusionante en mi vida como celtista, y no nos podemos conformar con cualquier cosa, con tirar, entre comillas, la Copa del Rey y no estar peleando por esos puestos en Europa. El problema, lo dicho, que hay 3, 4, hasta 5 equipos que pelearán por eso, así que tampoco es tan raro, ni va a haber tanta diferencia de puntos entre quedar sexto y quedar décimo primero, y una cosa te lleva a Europa y otra cosa te lleva una temporada que casi podríamos catalogar como decepcionante, pero yo creo que el Celta tiene que estar ahí, en esa pelea. Luego ya veremos si Iago Aspas proverá. Boas tardes aos meus amigos de moiceleste.com. Eu penso que o obxectivo do Celta para esta temporada ten que ser estabilizarse en primeira nos 10 primeiros postos. Pode ser un obxectivo pouco ambicioso ou pouco ilusionante dado a temporada pasada, esas dúas semifinais, pero temos que ser conscientes que os catro primeiros postos da Liga están prácticamente adxudicados os tres grandes máis o Sevilla teñen plantillas eu creo que inalcanzables para o resto de equipos. E do quinto ao décimo posto pois hai moita igualdade. O Valencia, que é un xigante un pouco dormido nestes anos, o Villarreal, outro equipo que está facendo moi ben as cousas, os dous equipos vascos que sempre están aí, despois temos o Celta tamén, pode estar aí perfectamente, o Español, que está reforzándose moi ben, pero claro, entre o 5 e o 10 da primeira división hai moitísima igualdade. Entón eu penso que o Celta ten que afianzarse nesas 10 primeiras posicións, marcarse como obxectivo estar aí de maneira permanente e a partir de aí tentar de crecer e tentar de que si Europa empeza a ser un obxectivo prioritario nos próximos anos pero eu creo que a corto prazo estar entre os 10 primeiros para unha entidade como Celta está moi, moi, moi ben. Hola a todos. Cales deben ser os obxectivos do Celta para esta temporada que principia? Na miña opinión, cinco. En primeiro lugar, o máis importante, en relación coa competición doméstica, coa Liga, ten que ser acadar un posto entre os 10 primeiros. Creo que por plantilla, por orzamento e por historia é o lugar que nos corresponde na clasificación. Pode ser mellor, como hai 2 anos que conseguimos un sexto posto, ou pode ser peor. Pero o lugar do Celta ten que ser, na miña opinión, entre os 10 primeiros, tendo en conta que hai tres equipos inalcanzables, como son o Real Madrid, o Barcelona e o Atlético de Madrid, dous que están un nivel por riba, como creo que son o Sevilla e o Villarreal, e despois un grupo de equipos nos que si vexo o Celta, que nunha boa temporada pode pelexar con eles para entrar en Europa, pero que polo menos ten que estar aí entre o sétimo e o décimo posto. Estou falando do Athletic Club, da Real Sociedad, do Valencia, que supoño que volverá a estar arriba, incluso do Español ou do Betis, que se reforzaron ben neste mercado de verán. O segundo obxectivo ten que ser, na miña opinión, facer un bo papel na Copa. Con isto estou dicindo ser competitivo, non pido chegar a semifinais ou a unha final todas as temporadas, pero penso que o Celta ten que ser competitivo na Copa e tratar de seguir a liña dos dous últimos anos. En terceiro lugar, pídolle ao equipo que manteña a proposta ofensiva que estivo practicando estes últimos anos, primeiro xa con Paco Herrera, despois con Luis Enrique e sobre todo con Berizzo. Entendo que coa chegada de Unzué poden cambiar algunhas cousas, pero que a idea do Celta vai seguir sendo a de buscar a portería contraria, así que non teño dúbidas de que iso vaise cumplir. En cuarto lugar, un punto de mellora con respecto ao ano pasado, gustaríame que o Celta volvese dunha vez por todas a ser un equipo de canteira, algo que foi nos anos de necesidade, con Eusebio, despois en menor medida con Paco Herrera e un pouquiño máis outra vez con Luis Enrique, e que con Berizzo esqueceuse totalmente, así que espero que con Unzué volvamos a ver como rapaces da canteira, como poden ser Brais, Pampín ou outros xogadores, rematan tendo minutos no primeiro equipo. E por último, xa falando de partidos concretos, gustaríame outra vez que o Celta marcásese como reto pois facer pasalo mal aquí o Barcelona, o Real Madrid, o Atlético Madrid, como estes últimos anos, e por suposto gañar os dous derbis. Estes son para mí os cinco obxectivos que debe procurar o Celta nesta temporada que principia. Yo tengo claro que el objetivo debe ser siempre mirar hacia arriba. Evidentemente no podemos pensar que ahora de repente vayamos a ganar todos los partidos, pero no podemos conformarnos. Venimos de una temporada, además, en la que los jugadores han estado extramotivados. Hay que mirar hacia arriba, no podemos pedir menos a esos jugadores. Así que mínimo, siempre hay que mantenerse, pero hay que tener una cierta ambición. Venimos de dos temporadas seguidas llegando a semifinales de la Copa del Rey, la última temporada semifinales de la Europa League, es decir, no es poca cosa. Mantenemos el núcleo del equipo y hay que exigir a estos jugadores. Sin miedo, sin nerviosismo, por favor, pero sí con orgullo. Y si no, al menos consolidar el proyecto para que tanto el año que viene como años siguientes, pues podamos partir de la base de este año con el nuevo proyecto de Unzué. Así que eso, a mirar hacia arriba. Estamos aquí de previa no partido contra Roma, Alex, eu e Hugo, tres ilustres centolos, bueno, dous e máis eu. Respondendo á túa pregunta, pois nada, eu creo que o noso obxectivo deste ano, desta tempada, ten que ser pois meternos en Europa, estar na loita por Europa. Logo, pois, home, somos o equipo que somos, temos o nivel que temos e pode pasar calquer cousa, pero o noso obxectivo ten que ser ir a por Europa. Eu o teño claro, gañar a Copa do Rei. Sempre o digo, levo 25 anos dicindo iso, pero vamos, gañar a Copa do Rei e meterse en Europa. Así, fácil. E tú? Eu complemento, gañar a Copa do Rei e ir a Champions, xa non a Europa, a Ai, Champions. ai, ai, ai. Celtismo en positivo. E pasalo ben, ese é o obxectivo. Como sempre. Un brinde por todos los de Moi Celeste. Veña, chao, chao. Moitísimas gracias polas vosas opinións. Desde logo, opinións de celtistas, moi celtistas e grandes amigos que bueno, pues, falaron sobre os obxectivos do Celta para esta tempada. Gustaríame coñecer tamén a vosa opinión. Ti que me estás vendo, ti que me estás escoitando, se simplemente pois me escoitas e non me ves. Cal crees que debe ser o obxectivo do Celta para a seguinte tempada? Por que debe pelexar o Celta? Cal vai ser o obxectivo real deste equipo, máis ou menos polo que levamos visto ata agora, pois, a punto de comezar a temporada, polo que podemos ver nos partidos de pretempada? Deixade os vosos comentarios aquí abaixo na caixiña de comentarios, podedes deixar escrito o que opinades. De paso que vades, dadlle a suscribir, porque xa que vades a baixar o cursor, dalle a suscribir e queda niquelado o traballo. E, por suposto, dalle a me gusta a este vídeo. Dalle a me gusta porque eu falei pouquiño hoxe, así que, bueno, dalle a me gusta se queredes que fale menos en outros vídeos. Pois sin máis pola miña parte, agradézcovos moitísimo que estedes aí, agradézcovos moito que vos suscribades ao noso canal, somos máis de 1500, como diría o antigo rei, éncheme de orgullo e satisfacción. E por suposto, dadelle a me gusta a este vídeo se vos gustou. Sin máis, cando vai comezar a tempada, agardo que ao longo destos meses que nos quedan sexades moi, moi felices.